Por sexto ano consecutivo, a Asociación das Amas de Casa de Ribeira aunará deporte e solidariedade na andaina en favor de Agaprem. A proba prevista para o 12 de outubro partirá ás 10:30 da mañá dende a Praza do Concello para percorrer un itinerario sinxelo e accesible duns 4 km ata a Meixida. Que se vai celebrar o 12 de outubro, un domingo, ás 10:30 da mañá, coa saída e chegada dende a Praza do Concello. E un ano máis queremos agradecer a todos os comerciantes a súa participación, especialmente a Gadis, a Congalsa e ao Concello, que un ano máis decidiron respaldar esta andaina sen ningún tipo de problema. Hai que darlle visibilidade, por iso facemos unha andaina moi familiar, moi sinxela, vamos a ir ata a Meixida, polo paseo de Madeira. É unha andaina, apta para xente en cadeira de rodas, meniños casilla, está aberta a todo tipo de público. Agradecer, como decía Sofía, a todos os colaboradores, porque ao final da proba vai haber un sorteo de algúns agasallos que nos cederon desinteresadamente. O obxectivo deste evento é visibilizar os problemas de saúde que pode levar aparellada a prematuridade, que actualmente constitúe a principal causa de mortalidade por debaixo dos 5 anos. Que se ven a prematuridade é unha enfermedade pouco descoñecida. Sí que é moi importante reseñar que causa a maior parte das mortes infantís por debaixo dos 5 anos. Vale, nos, desgraciadamente aquí en Galicia temos unha tasa de prematuridade que é maior que o resto do Estado español. O Estado español ven a roldar alrededor do 6%, non está aproximadamente, se non lembro mal, pasa do 7,3%. Os interesados en participar poden inscribirse a través da Asociación das Amas de Casa, tanto de xeito presencial como no enderezo amasdecasaderibeira@gmail.com ou no teléfono 653 333 124. O donativo é libre e todo o recadado será destinado a Agaprem. Ademais, os 200 primeiros inscritos recibirán unha camiseta e ao remate da andaina haberá un sorteo de agasallos.